Os traballadores da planta de atún no Grove apoiaron por maioría a proposta de despido colectivo. Foi nunha asamblea celebrada esta mañá. Con todo, só Comisións Obreiras con maioría no comité de empresa sela este acordo con Atunlo. A CIGA decidiu desmarcarse por dous motivos: falta de información e por considerar insuficientes as medidas propostas, insistindo en que non hai garantías de que o cento de persoas despedidas vayan cobrar indemnizacións, á vista da inestabilidade da empresa en preconcurso de acredores. A Central Nacionalista di respectar a decisión da maioría do cadro de persoal. Emitiu un documento coas alegacións ao acordo. Desconfían del polo descoñecemento que afirman teñen sobre o plan final de reestructuración anunciado pola compañía e da situación da renegociación das débedas cos acredores. Por outra banda, a proposta de que polo menos unha vintena de traballadores do Grove fosen recolocados como fixos discontinuos na factoría de Cambados non foi aceptada, pero puxeron a disposición 8 vacantes con contrato indefinido e mantendo a antigüidade da planta meca. Deste xeito, o número definitivo de despedimentos en Atún Grove queda en 116.